Conchas. Definición. Sustantivo feminino. Formación calcárea, dura dunha peza ou de dúas articuladas por un lado, que cobre o corpo dos moluscos, como os caracois, ameixas, mexillóns, ou está no seu interior como na xiba. Exemplo, a cuncha dos berberechos. A segunda definición é peza cun furado no que encaixa o eixe da portela ou o fuso do lagar. Por exemplo, a portela saiu da cuncha. E a terceira definición é de sustantivo feminino plural, que é un instrumento musical formado por un par de conchas de vieira que se tocan unha contra a outra. Por exemplo, tocar as conchas. Orixe provén do latín, conchula, que significa molusco pequeno, mexillón, ostra. Os seus usos na actualidade. Os usos que temos na actualidade das conchas, aparte de utilizalas como instrumento, son poucas. Podemos dicir que as conchas son as pezas cun furado non que encaixa o eixe da portela ou o fuso do lagar, ou son as formacións calcáreas duras dunha peza ou de dúas articuladas por un lado, que cobre o corpo dos moluscos como os caracois, as ameixas, os mexillóns, ou está no seu interior como na xiga. Pero tamén podemos dicir que se utilizan como agasallo por facer a peregrinación no pasado. A familia léxica, cunchado, cuncheiro, cuncho. As palabras noutros idiomas: castelán, conchas, inglés, shells, catalán, petxines, francés, coquilles, portugués, cartuchos. As súas curiosidades. As mesmas cunchas que se utilizan como instrumento son signo dos peregrinos no Camiño de Santiago. Dende un punto de vista relixioso, as cunchas, acomodadas a xeito de dedos, dise que significan as obras boas, nas cales o que dignamente as leva debe perseverar. Polo tanto, como peregrino leva a cuncha, así calquera humanamente que se estea no camiño da vida presente debe levar o xugo do Señor, isto é, debe someterse aos seus mandamentos. Cando os peregrinos chegaban a Santiago de Compostela, entregábaselles un papel que os confirmaba como peregrinos e se lles colocaba sobre o seu sombreiro e capa a concha de vieira que demostraba a súa estancia en Santiago. Temos adiviñas tamén que inclúen esta palabra. Son pequeno e alongado, en dúas conchas colocado. Como non podo nadar, pégome as rochas do mar. Que é o mexillón.